Buenas tardes, Galicia, 7:22 da tarde. Laura Vaqueiro intentou do cante, pero Lauriña, claro, non vai vir a chuvia, vai levar a culpa. Pasonche un pouco como a min. Non somos dos que afinamos. A Semana Santa, sí, tamén vai chegar a Galicia pasada por chuvia. Habrá que ir vendo como van os próximos días, porque os primeiros van a estar mollaos. Pero a ver se cara aos últimos días da Semana Santa a cousa cambia un chisquiño, porque é importante para que veñan os turistas. Se hai turista, hai carto. Señoras e señores, segundo algúns estudos, os españois imos gastar nesta Semana Santa unha media de 476 euros. Son boas expectativas porque é un 24% máis que no ano pasado, no ano 2024. Como dicimos, esta cantidade é unha media, porque, atención, aquí, Rocío, os que máis van gastar sodes os que tedes entre 60 e 64 anos. Di este estudo que gastaredes uns 624 euros. E os que andan entre 60 e 64, así que os galegos quedaron por aquí, os de 60 e 64, os de fora que con 60 e 64 que se veñan, que aquí estamos encantados de recibir o carto. Ai, mi má, o carto. Estamos encantados de recibir turistas, por suposto que sí, e agárdase que comecen a moverse, a desplazarse a partir de mañá. Por iso a DXT arranca ese operativo especial saída de Semana Santa nesta primeira fase que vai dende mañá venres a partir das 3 da tarde, se estenderá ata o domingo, porque se agarda que, ollo, se fagan 15,8 millóns de desplazamentos por estrada. Xa sabedes que cando nos movemos por estrada o volante toda a precaución é pouca, e se non mirade porque as cifras do ano pasado da Semana Santa deixannos 24 sinistros mortais con 27 persoas falecidas na estrada. Así que, dende logo, non queremos dar cifras semellantes este ano, queremos que vaiades ca maior seguridade, cando vos poñedes o volante, ter o coche en perfectas condicións, que non falte de nada, pasar todos os procesos, todas as fases aí de posta a punto dese coche. Por iso hoxe imos vos dar os consellos e os pasos a seguir para que comecedes ese viaxe máis seguros que nunca, e damos esos consellos aos nosos reporteiros que saben ben do que falan. Xa non queda nada para as vacacións de Semana Santa e moitos e moitas xa teñen preparadas as maletas para as súas viaxes, pero esquécense dunha das cousas máis importantes, que é revisar o estado dos coches. Así que aí vos vai unha serie de conselliños para evitar un susto nas estradas. O primeiro que hai que facer antes de sair é isto, revisar ben os neumáticos. Non poden ter cortes nin tampouco bultos. Tamén deberemos revisar o nivel de aire. Como podemos facelo? Ben, non lo pode indicar o noso propio vehículo ou podemos achegarnos a unha estación de servizo para revisalo. Outro dos elementos que tamén hai que revisar antes de sair, as luces teñen que estar niveladas e, por suposto, non fundidas. Eu estou mirando os frenos. Hai que comprobar que non haiba ruídos raros e que o freno non este brando ou esponxoso. Tamén hai que comprobar que non se aumenta a distancia de frenado, e para iso tamén hai que mirar moito os discos e pastillas. Ai, custoulle encender. Que lle pasará ao coche? Se vos pasa a vos o mesmo que me acaba de pasar a min, que lle custa arrancar ou que mesmo ás veces non o consigue, atendede porque pode haber un fallo na batería. Así que o mellor consello que vos podemos dar é visitar o taller e que vos comproben o estado da mesma. Ai, almiñas, que cando falamos de revisar os líquidos do coche non só falamos de encher o depósito, que tamén, senón que hai que abrir o capó e mirar estes líquidos. Por exemplo, o do limpa-parabrisas, o aceite, o anticonxelante, o líquido de freos. Son cousas que temos que ter en conta moi especialmente se imos facer unha viaxe longa. Así que, nesta Semana Santa, se saídes de viaxe, que non me entereu que non revisades os líquidos. Que calor fai, non? E o peor de todo é que no coche ainda fai máis calor aínda, porque eu encendo o aire acondicionado, pero nin me enfría e, ademais, como que cheira fatal, non sei que pasa. Pois o que pasa é que tes que revisalo, e de feito os fabricantes recomendan que cada 2 anos, depende do uso, se lle dea unha volta a que pasa no circuito do aire acondicionado. Aí está, listo. Sabedes que outra cousa temos que ter en conta antes de sair? Pois esta que estou facendo, levantar o capó para revisar o filtro do aceite. Mirade no noso coche porque, aí está, vemos que o filtro está perfecto para ir por Galicia adiante esta Semana Santa. Ollo que hai que cambiar o filtro do aceite polo menos unha vez ao ano. E sabedes que temos que revisar tamén antes de sair? O filtro do aire. Importantísimo, antes de sair de viaxe temos que revisar ben todas as luces do noso cadro de instrumentos. Xa sabedes, cando lle damos o contacto, acenden todas, e cando arrincamos o motor,
teñen que apagar todas. Se algunha queda encendida pode ser sinal dun problema maior, co cual temos que ir directamente ao taller. Pero se todas apagan, correcto, estamos listos para emprender viaxe. Iso sí, poñed o cinto, por favor.